E para rematar xa chegamos á probabilidade. A verdade é que era bastante doada. Entón imos resolver cada un dos exercicios. A primeira pregunta nos di cal é a probabilidade de que ao lanzar un dado obteñamos un número que sexa par e múltiplo de 3. En castelán, I. Imos ver como é un dado. A única cara que ten que cumple as dúas condicións de ser número par e tamén múltiplo de 3 é esta, é o 6. E polo tanto, a única resposta posible é a 6. E a probabilidade de obter un 6 ao lanzar un dado é un sexto. A pregunta número 19 nos di que se a probabilidade de que un alumno aprobe este examen que estamos a facer agora é un 90%, si se presentan 150 alumnos dun instituto, cantos deberían aprobar? A ver, aínda que non saibamos nada de estadística, un 90% de 150 sabémolo facer. E 150 por 0,9, que sería a media dunha binomial, pero é igual. 150 por 0,9 dá 135, e polo tanto esta é a resposta correcta. Pregunta número 20 das probas de acceso a ciclo. Trátase dun problema de probabilidade. Di que nun cuestionario de 10 preguntas hai que contestar só sí ou non. Parece que se axusta a unha binomial. Pregunta pola probabilidade de que sen coñecer ningunha, é dicir, contestando o chou, acertemos polo menos 7. Polo menos significa que se poden acertar 7 ou 8 ou 9 ou 10. E sabemos que ou equivale a sumar as probabilidades. Si temos algo de idea da distribución binomial, sabemos que as probabilidades seguen esta fórmula. No caso do 7, temos que poñer o número combinatorio 10 sobre 7, que son as maneiras de respostar esas 7 preguntas, pola probabilidade de ter 7 acertos, 1 medio elevado a 7, e 3 fallos, 1 medio elevado a 3. A simetría dos acertos e dos fallos fai que este produto dé a 1 medio elevado a 10 e apareza en todos os casos. 8, 9, vemos que sempre aparece 1 medio elevado a 10. Polo tanto, como temos que sumar todos os resultados, podemos quitar factor común 1 medio elevado a 10, que multiplicaría a suma destes números combinatorios. Esa é a maneira máis sinxela de facelo cunha calculadora científica. Facemos por un lado a conta de 1 medio elevado a 10 e polo outro a suma dos números combinatorios. Eu teño posta aquí xa a suma dos meus números combinatorios, que se pode facer tamén se se quere coa calculadora, porque en riba da tecla de división temos un cálculo de números combinatorios. Por exemplo, 10 sobre 7 se faría 10, pulsaríamos a tecla Shift, a división e pon a C, e logo o 7. Pois vemos que 10 sobre 7 dá 120. Seguindo os cálculos, ao final daríanos un total de respostas de 176. Ben, pois 176 multiplicado por 1 medio, ou 0,5, elevado a 10, nos va a dar a pregunta do exercicio, que é 0,1718. A resposta correcta é a A. Comprobámoslo ao final, a resposta correcta é a A.